A túa é un instrumento pertencente á familia de vento metal, na cal é o máis grave. Está composto por un longo tubo de máis de 5 metros, que fai que teña o seu característico son escuro e profundo. Pode participar en distintas agrupacións como bandas, orquestras, grupos de cámara ou incluso de música moderna. O seu irmán pequeno é o bombardino, que ten un rexistro máis agudo e un tamaño máis pequeno, que se soe empregar á hora de comenzar a estudar no conservatorio. A súa principal característica é o son doce das súas melodías, que xunto coa tuba fai que este presente nas principais agrupacións musicais.